Torre de Braganza, sitio chulo, chulo. Guapo, aí está. Miramos, grande, grande. A mí me gustan moitísimos castelos e normalmente bueno, cando vexo un destes que ten unha torre tan grande, tan non sei que, me poño feliz de contemplar semejante obra. Bueno, esta torre de homenaxe, bueno, decir que o casco antigo de Braganza está rodeado todo de unhas murallas e no centro está esta torre de homenaxe que é grande e importante, de categoría. Sí, espero que vos guste. Eu hei de poñer fotos e intentar contar un poquinho máis de ela, non? Pero guapa, guapa, guapa de verdad. Vale, e agora vos deixo, estou mirando que debe haber un arte social, moita xente aquí super guapa, super preparada, non así, greñudo como eu e tal. Bueno, hasta despois. Unha aperta.